As pulpeiras e pulpeiros do Carballiño bateron de novo o récord mundial e lograron elaborar a tapa de pulpo máis grande do mundo, con 600 kilos de cefalópodo. Pouco antes das 8 da tarde, a Praza Maior estaba repleta de veciños e visitantes que non dubidaron en achegarse a animar os grandes protagonistas da xornada, pulpeiras e pulpeiros que se preparaban arredor do gran prato de 5,37 metros de diámetro. Lograron cortar 10 kilos máis que o ano pasado, alcanzando os 600 kilos. Esta 15ª edición da elaboración da tapa realizouse en 10 minutos e 30 segundos. Unha vez rematado o corte, aderezaron o pulpo con 8 kilos de sal, 54 litros de aceite e 3 kilos de pimentón doce e picante. A Asociación de Pulpeiros do Carballiño repartiu máis de 1.600 tapas de pulpo entre o público asistente, que por 7 euros degustou unha tapa de pulpo, pan, viño, postre, o prato especialmente gravado, pulseira e chaveiro elaborado polos usuarios de Aspadisi. O DJ Tibu encargouse de poñer a animación musical e guiar a elaboración da tapa. Nuevo récord mundial con 600 kilos de pulpo.